A Ribeira Sacra será protagonista dunha curtametraxe que filmará a banda de música de Chantada. Ocorreuse-nos a idea de conciliar a música, de conciliar o entorno natural no que estamos. Queremos innovar. Queremos botarnos ao pobo. Queremos que a música das bandas se coñeza. A idea xurdeu a beiro do cuarto campus musical e artístico Ventos do Norte coa chega da Fundación TIC. Que inclúe diversas actividades para impulsar a candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade, que é un compromiso adquirido desde a Deputación, e tamén para impulsar a cultura musical dentro da comarca de Chantada. Gustaríame felicitar públicamente a banda de Chantada, tanto por esta iniciativa, porque estamos, a verdade, encantados de poder colaborar con eles, pero tamén por unha traxectoria, porque levan 150 anos interrompidos de dedicación á música, levando por todo o territorio galego esta cultura musical tan importante das bandas. Viticultores, músicos e nenos forman o elenco da fita que se rodará do 4 ao 9 de agosto baixo a batuta de Santiago Sainz, director do campus. Ten unha ampla experiencia musical como director de bandas, como director e promotor de eventos deste tipo, campus, cursos de instrumentais. Logo na fotografía e na montaxe tiremos a Javier Lorente Omedes, que é un colaborador de Santiago Sainz, e no son temos a Luis Miguel Crespo Caride. Ocorreuse-nos a idea de ter a música propia. Entonces tamén buscamos colaboradores e ofreceunos a súa axuda Antón Alcalde. Antón Alcalde é un dos compositores actuais de Galicia de máis relevancia. O micromecenado é unha das vías abertas pola banda de música de Chantada para o financiamento da curta, que é a través da plataforma Berkami. O micromecenazgo dá a ocasión de que solamente por 5 euros pode ir o seu agradecemento nos créditos finales do cortometraxe, e se xa son 10 euros, xa poderá optar ou xa se reserva un DVD da cortometraxe. Recunchos da vila de Chantada, como os que se amosan no tráiler, e o Monte do Faro serán outros dos escenarios da película.